proxecto de orzamentos para o vindeiro ano 2026 elaborado polo Goberno de Abel Caballero poden resumirse en apenas 3 palabras: máis do mesmo. Pura inercia, cero impulso, unhas contas que volven ser elaboradas en réxime de monólogo xordo, sen dialogar con ninguén, sen recoller ningunha proposta. Máis que contas, o que traen a este pleno é un conto vello e coñecido, escrito no papel mollado duns orzamentos que non se executarán como non o fixeron pola súa incapacidade na xestión nos últimos anos. Presumen de que este proxecto de presupostos non xerará endebedamento, pero temos que dicir que é falso. Estas contas eríxense sobre unha grande débeda, a máis importante e grave, unha débeda enorme coas viguesas e vigueses que son os máis de 500 millóns de euros que deixaron sen executar nos últimos 5 anos e aos que van engadir como mínimo, tal e como recoñeceu nun lapsus no último pleno o señor Aneiros, outros 98 millóns de euros este 2025. Porque vostedes lles deben as viguesas e os vigueses moreas de proxectos anunciados que acabaron en nada, as moreas de promesas incumpridas que só alimentan a súa maquinaria de propaganda dopada con inxentes cantidades de diñeiro público. Os orzamentos son a concreción en cifras do que se quere facer e priorizar, de para que queremos utilizar o diñeiro da cidade. E o proxecto do Goberno evidencia como Abel Caballero fica encastelado no seu palacio de cristal de costas á realidade que vivimos as viguesas e vigueses. Só así se pode entender que un executivo presuntamente progresista e de esquerdas teña recortado nos últimos 5 anos en case un 50% os recursos destinados a axudas sociais municipais, pasando de case 2,5 millóns en 2020 a menos de 1,20 a 1,2 para o vindeiro ano 2026. Menos axudas sociais para atender a realidade dunha cidade na que temos máis de 60.000 persoas en risco de exclusión social e pobreza. Unha cidade na que, alcalde, siguen a morrer persoas na rúa, tal e como está a visibilizar unha protesta na praza deste concello. Mentres, o gasto no parque temático de Nadal disparouse nos últimos 5 anos en máis dun 151%, pasando dun 1.445.000 euros que se gastaban en luces e adornos no ano 2020 a estratosférica cifra de 3.638.000 euros que Caballero quere dilapidar en 2026. Case 4 millóns de euros en fanfarria de Nadal, fronte aos raquíticos 1,2 millóns destinados ao Plan Municipal de Emprego, a pesar de que hoxe en Vigo teñamos 6.900 postos de traballo menos dos que existían na altura do ano 2009. E frente a isto, desde o BNG temos que comezar por afirmar que os recursos económicos do Concello non son do Goberno, son da cidade. Os cartos non son de Abel Caballero, son de todas as viguesas e de todos os vigueses. E sobre esa premisa, o Bloque Nacionalista Galego formulamos un amplísimo paquete de enmendas parciais co obxectivo de lograrmos uns orzamentos que sexan un instrumento útil para atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses fronte á política aparencial dos grandes anuncios e promesas que logo acaban en infografías e máis nada. Uns orzamentos que deben ser utilizados para mellorar as condicións de vida da veciñanza en lugar de acabar xerando cada ano máis e máis remanentes por causa dunha inexecución olímpica que amosa a falla de xestión dun goberno reducido a autobombo e propaganda. É inaceptável que, habendo tanto que facer nesta cidade, que con tantas necesidades desatendidas, que con servizos públicos insuficientes ou co evidente abandono dos nosos barrios e parroquias, o Goberno deixe sen gastar millóns e millóns e millóns de euros que non de luces LED. O BNG registramos un total de 198 enmendas parciais por importe de case 31 millóns de euros para que sexan os orzamentos da cidade. Propostas coas que queremos empurrar un xiro de 180 graus nas políticas municipais e que elaboramos nun proceso participativo, de escoita activa, recollendo as achegas do tecido asociativo ao que o alcalde e o seu goberno non quere oír. Enmendas amplas pero concretas que queran dar resposta ás principais necesidades e ambicións dunha cidade que non se conforma coa inercia do de sempre.
Destas case 200 emendas permítanme destacar algúns dos seus principais eixos. O primeiro, a aposta decidida do BNG porque estes orzamentos nos permitan avanzar cara a unha cidade socialmente xusta e igualitaria, duplicando as axudas sociais municipais, aumentando sustancialmente os recursos do plan de emprego e atendendo de verdade a situación de emerxencia habitacional provocada polo gravísimo problema da vivenda en Vigo, con 3 millóns de euros para un plan facilitador do alugueiro, poñendo en marcha un programa de alternativas habitacionais para as persoas e familias en risco de desafiuzamento e dotando con 5 millóns de euros adicionais a aínda por nacer empresa municipal de vivenda. E facendo das políticas feministas unha verdadeira prioridade nos feitos, na xenda municipal, atendendo o clamor dos masivos 8 de marzo e 25 de novembro que reclaman máis recursos e menos discursos, incrementando en 1.200.000 euros os recursos do Concello para medidas como plan de igualdade, campañas contra a violencia machista, a posta en marcha dun plan de apoio aos cuidados, un programa de apoio ás mulleres en situación de violencia machista ou despregar a prometida estrategia local para a abolición da prostitución ou a creación de 2 novos puntos de información para as mulleres. En segundo lugar, coas emendas do BNG apostamos por unha cidade máis habitável e moito máis verde, poñendo fin ao abandono que padecen o conxunto dos barrios e parroquias, porque o señor Aneiros non dixo que deses 44 millóns de investimentos que veñen recollidos nos seus orzamentos, case o 50% está concentrado en 5 actuacións. O resto repártese en apenas algúns ámbitos da cidade. E para iso o BNG queremos enmendar incrementando 550.000 euros a partida para o mantemento de beirarrúas que Abel Caballero pretende recortar nun 50% para este 2026, pero tamén despregar o que denominamos Plan Cidade, un plan extraordinario de investimentos en todos os barrios con 2 millóns de euros que deberán ser incrementados con remanentes e que se complementan con outros 2 millóns para un programa piloto de orzamentos participativos. Tamén queremos facer que a declaración de emerxencia climática que foi acordada por unanimidade deste pleno en 2019 se traduza en medidas concretas, cun plan municipal de resposta á emerxencia climática, a creación do prometido anel verde nos nosos montes, máis recursos para o mantemento dos parques forestais, a creación dunha oficina municipal de enerxía, o despregamento de sendas públicas no litoral ou un plan de promoción e protección do arboredo que permita gardar dunha vez por todas a motosserra do alcalde leñador. E unha cidade mellor e máis habitável precisa de máis e mellores servizos públicos que deixen de ser apenas a fonte de grandes lucros para empresas privadas, esas empresas das que son tan amigos. Por iso, nas nosas enmendas se recollen tamén medidas para mellorar o transporte público, para crear unha empresa pública municipal de servizos ou para elaborar un estudo que permita remunicipalizar servizos esenciais como o bus, a auga, o recollida do lixo ou o mantemento dos parques e xardíns, para poñer fin ao feito de que 2 de cada 3 euros das viguesas e dos vigueses vayan parar aos petos de contratas e empresas concesionarias. E, por último, as emendas do BNG buscan deixar atrás as nefastas políticas coas que o actual desgoberno castiga 3 ámbitos que son, na nosa opinión, da máxima importancia, como a cultura, o deporte e as políticas para a mocidade. Frente á política de desertización cultural que sigue a practicar o actual goberno, o BNG queremos garantir a cultura como un dereito social. Cultura que pode e debe ser moito máis que uns poucos grandes concertos no verán, con propostas como máis bibliotecas, non só as de lectura nas que non hai nada que ler, como converter a abandonada factoría de pinturas na fábrica cultural de Teis, dotando de máis recursos a rede museística, recuperando programas como Vigo Escena ou Moe Vigo, poñendo en marcha unha semana da literatura en Vigo que converta a nosa cidade na capital galega do libro, e facendo do Concello un axente activo en favor da plena normalización do galego na maior cidade de Galiza para garantirmos o dereito das viguesas e dos vigueses a podermos vivir plenamente na nosa lingua todos os días do ano en todos os ámbitos. No ámbito deportivo urxe deixar atrás a desastrosa xestión actual, incrementando en case 1,4 millóns de euros os recursos para a mellora de instalacións deportivas que están nun estado lamentável, avanzando na reforma das pistas de atletismo ou dotando a cidade dun campo de béisbol e outro de rugby e mellorando as escolas deportivas municipais.
municipais. E frente a un goberno que insiste en castigar a mocidade, fechando o Súbeto Castro, Punto Xove, reducindo unha conserxería a Casa da Xuventude ou recortando o Vigo Sónico, coas nosas emendas o BNG queremos que Vigo volva a ser o referente nas políticas xuvenís que foi. As mozas e mozos desta cidade merecen moito máis que un alcalde meme que se viraliza tentando bailar breakdance ou anunciando turrón. As mozas e mozos precisan e merecen políticas que lles permitan emprender o seu proxecto de vida na súa cidade, para o que propoñemos medidas concretas para facilitar o acceso á vivenda e ao emprego. Todas estas propostas e moitas outras foron de novo rexeitadas polo Goberno municipal que tentará xustificar alegando criterios técnicos en base a un informe que, con todos os respectos, adoece dunha evidente falla de motivación normativa. Conclúo, alcalde, pero os verdadeiros motivos das súas 198 negativas a todas e cada unha das emendas do BNG non son técnicos ni legais, son políticos. Toda vez unha grande parte das emendas do BNG responden a propostas longamente coñecidas polo Goberno e que teñen sido non só obxecto de debate, senón mesmo acordadas por este Pleno como as referidas á política de vivenda. Vostedes nin as incluíron na súa proposta inicial, nin formularon emendas transaccionais para poder encaixalas, non porque legalmente non se poida, senón porque sinxelamente non o queren facer. Estas emendas son a expresión económica da alternativa política do BNG para facer que Vigo avance cun novo impulso. Son a demostración contante e sonante de que sí hai alternativa, de que o cambio necesario é posible, desde a certeza de que fronte a un Abel Caballero esgotado na inercia do máis do mesmo e un Partido Popular que nada lle ten que ofrecer á cidade, e agora o demostrarán, é momento de construir un novo Vigo entre todas e para todos. Máis nada.